tardes. Perdón polo atraso, pero aquí estamos. Cousas da vida. Que se enreda unha. Primeiro de todo, se me estades a ver, decídeme se me escoitades para non estar falando só. Segundo de todo, atropelloume hoxe un pouco a vida, non sei de que vou falar. Vamos seguir coas plantas. Porque antes tivemos un problema técnico. Pero as plantas de abril ou de maio? As revistas son marzo, abril. Ah, claro, no, tens que sacar maio, junio. Bueno, en fin. Aquí, claro, o de onte foi tal coitos interruptus. De verdad. Espera que non se me volva a cortar o internet. En fin. Que fixaste desvixilia de ver resalto, eu xa non sei por que diablo. Estou a banear o micro para que tamén así. No, bueno, porque a min hoxe enredouse un pouco a vida e eu iba darvos a chapa con algunha carta de Soren Kierkegaard a Regina Olsen. Pero claro, non a busquei, pero pode buscala, porque esa é unha desas cousas de tarefa pendente seguir lendo Kierkegaard. Entón resulta que este señor publicou a carta coa que deixou a Regina Olsen nun libro que se chama La retirada, pode ser? Non me acordo. Espera. Entonces, pois podíamos facer un pouco de rexouba filosófica e ler a carta, o sea, a top. La repetición, non la retirada. Retirouse en plan que lle quitou a promesa de matrimonio que o Bruno Kierkegaard, porque era adicto á tristeza, porque despois de deixala sei que deitabas a chorar na cama polas noites pensando en Regina. Tipo, moi raro o Kierkegaard. Carta a Regina Olsen. La repetición. Pero tamén podemos seguir mirando as plantas. Que xa deixen esta revista, non sei. Bueno, antes, pois sí, deixei nesta revista. Mentras, antes de darvos a chapa con Kierkegaard, se atopa por aí a carta, vedes que aquí temos outra edición de Xardín Familiar do mes de marzo e abril do ano 2010. Que onte vimos 2009 e 2007, pois aquí temos 2010. E a foto de portada, que onte non comentei moitas fotos de portada, isto é un membrilleiro xaponés. Que este é un dos primeiros árbores que se plantou na miña casa cando se foron vivir a casa nova e plantou no meu abuelo. E sempre lles fixo moita gracia porque botaba a flor antes que botar a folla. E nunca un membrillo deu, hasta hai 2 anos ou algo así, uns membrillos así petarrachos. Entón, por exemplo, en refráns. Bueno, hoxe como cheguei tarde, obviamente teño o cerebro frito como outro día, pero podemos con todo isto. Así. En refráns di Marc gris, avril pluvieux, font l'infertile et plantureux. Non, plantureux. Marzo gris, abril chuvioso, fan o ano fértil e planteroso. Non sei traducir plantureux. Planteroso. Será, non? Plantureux, como traduces isto? Espera, non, leo en francés primeiro, porque o meu francés é moi pataqueiro. Necesitas
No, claro, porque se queríades aprender francés non vais conmigo. Pero temos aquí ao profe. Estoy poniendo un micro. Sí, pero eso es un poco bretón eso. Vale, pero leo, Da Bretaña francesa. leo primeiro francés. Mars gris, abril pluvioso, fin lan fertile. Que fai o ano que vai ser fértil. Pero parece saber por que les con acento galego. Lee ben. Mars gris, avril pluvieux, fin lan fertile et pluvieux. Mellor, así mellor. Que queda che unha mezcla que flipa. Está hecho. Te digo que falar en francés. Claro, a ver, pero outro de Bon, ben, c'est pas grave. Quand Mars, bien mouillé, sera bien détruit, tu cueilleras. Eso non é japonés. Non, t'as pas cadeau aquí. Hein. Quand Mars, bien mouillé, sera bien des fruits, tu cueilleras. Que caractère bien a recollida, que Mars, bien molhado, que despois a recolta das frutas, muito melhor. Cando, que Marzo ben regado. Marzo mollado, colleita de froitas Fructosas. fructífera colleita de froitas. Marzo mollado, fructífera colleita de froitas. Mogollón. De froitos. Madre mía. Gris, avril pluvieux, fond lent, fertile et plantureux. Un dato random que non sei se sabedes, porque mo dixo este pola mañá, que o falamos, verdad? Porque falamos da vixilia de Venres Santo. Porque eu cometí un pecado pola mañá sen darme conta. Bueno, entón falamos da vixilia de Venres Santo, que non me mires así. Es de culpar No, do que non se dei antes. no, Sí. no, Sí. no. Bueno, eu foi Sí. má olla, entonces, bueno, pues o que sei xa farei a vigilia outro día, porque claro, a unha cando lle ensinan algo dende pequena, pues claro, despois costa romper iso. Total, eu xa tuve aí 2 ou 3 meses sendo vegetariana, así que iso xa conta por moitas vigilias na vida. Vegetariano. Cando tuvieron, bueno, total, que Unha cara de vegetariano todo feito. no, ahora non, pero tuve aí uns meses que sí. Escoita, falando da vixilia, no, porque aquí os franceses que presumen de laicos e republicanos e non sei canta merda, pois resulta que nos comedores dos colexios, nos comedores públicos, nas cantinas de empresa e todos esos sitios, os venres de todo o ano, no menú non hai carne. Claro. Laico se chama iso, é un país laico. Sí. Ué. Pues sí. Ué. Pues que se joda o judío, que se joda o musulmán. Os viernes en Francia, en todo o que público, incluso nos hospitales, non hai carne os viernes. E a razón é religiosa, tradición religiosa. 52 semanas por ano. 52 viernes por ano. Non hai carne. E tú por que dices que se fastidien os musulmáns e os xudeus? Será o único día da semana que estarán contentos de non ter perigo de atopar porco. Claro. Claro, pois estarán contentos, non se fastidian, pois está ben. Todos contentos os días da semana. Tamén por eso digo, senón non falaba deles. Vale, pero hai que aclaralo que a xente non é adiviña, que aínda van pensar que o dices. Serio. Non. Claro, non che coñecen o humor aínda. Entón, tamén, mira, topaches algo interesante nesta revista. Isto está guai. Isto, ves? É que sabía eu que tiña que ter un ayudante.
Os caracois e limachas dos nosos xardíns. E para que saibades, en francés limacha dícese limás, que é moi parecido ao galego. Nada que ver co español, perdón, co castelán babosa. Limacha, neno, limacha, limás. De babosa. Como se diría en latín limacha? Espera. No, quero dicir, cal é a etimoloxía de limacha? Etimoloxía de... De babosa teño a miña veciña. Que dices? Pero, non, unha limaza é unha limaza. Un cosco é un cosco. Se desconoce... No, se desconoce... Vale, pero Hasta isto... tes cosco do mar, tamén. Bueno, pero un cosco é unha cousa, unha limacha é outra. As limachas non teñen cáscara. Non van coa casa en costas. Son coscos desahuciados. Ibacho dicer. Son coscos desahuciados. Ibacho dicer. Bueno, no, pero eu teño que buscar... Ai, estou me liando, que teño as neuronas fritas. Bueno, sempre as teño algo fritas. Algo fritas. Etimoloxía limas. Sí. L'article par... Hostia, pero acabo de descargar un super artículo filolóxico. No, pero eu necesito de Limax. Limax, dirías en latín Limax. Bueno, hoxe Google non está da miña parte. O caso é que hai unha páxina dedicada aos tipos de caracois e de babosas que se poden atopar nas hortas francesas. Nas hortas urbanas francesas, que lembramos que esta publicación é dunha asociación de hortas urbanas francesas que se volveron super ricos e super tal. En plan... Entonces, bueno, que tampouco vos vou ler todas, non? Serán un pouco os mesmos como os que temos nós. Escargot de Bourgogne. Se parecese bastante ao de aquí. L'escargot de Bourgogne. Sí. ¿Sabes por qué? Porque son os que se cultivan en Bourgogne. No, pero bueno, tanto da. Tanto. A ver, o escargot de Borgoña. Pero ven falar aquí, que se escoita mellor. Que o escargot de Borgoña ahora está por toda as 4 esquinas da planeta. Pero ven falar aquí, que se escoita mellor, non fales Sí, aquí. non, pero estou seguro, non, sí, dixo antes, tais. Sí, dixo tais que se escoitaba, pero a mí se falas ao lado do micro é moito mellor que se falas a 1,5 km. L'escargot de Borgogne ten unha particularidade que é un... Que é iso? Que fai eco? Que desastre de directo. Mira, xa vamos tarde, non sabemos de que falar. L'escargot de Bourgogne. A ver, céntrate. Bueno, céntrate. Oui. O caracol de Borgoña. Que é un pouco caracol galego tamén. A ver, espera, vamos compartir na pantalla. No, é que, mira... Pero non pases por encima da fama, na para. L'escargot de Borgogne é un caracol, vale? Vale. Pero que ten un triplex. Ten moita casa por enriba. Vale. Sin piscina, non? Bueno, a piscina... Ainda chega a piscina. O escargot de Borgoña É moi grande. Ten a caracol moi grande. É grande, vale. Non é como os daqui, pero 3 veces máis. Sí. 3 Porque, ou 4 claro, veces. mirade como enchen un plato, Tedelo aí de referencia.
Entonces, a partir Bueno, de ahí, además referencia a unha moeda ou algo así. entonces, a partir de aí, para coller un caracol de Borgoña, hai que sacase a súa carne e que recheas a carne con bueno, con a manteca aí, con perejil, allo e todo eso, manda, que son os máis... Vamos, total, que o de Burgoña é o que comen. Que non é parecido aos que de é aquí, é máis sí, pequeno. arroz sois do Costco. Agora pregunto unha cousa. As limachas non se comen, porque se comen os escargot, os No, coscos, no, non se comen as limachas. no, Estamos seguros? no, sí. E por qué? Non son comestibles as ¿Cómo babosas? Estas son preguntas que eu nunca me fixen na vida, No, pero sí, chegan agora. bueno, pues as Son comestibles las babosas? alturas miñas non se comen as babosas. Bueno, pues, ¿por qué no debes comerte una babosa? Por si necesitas razones para no hacerlo. Vamos a ver este artículo. Mira, al final siempre nos salen temas. No, babosas non. Por qué? Pues se comes o cosco, unha babosa debe ser parecida. Alguén o tuvo que probar para saber que non era comestible, non? Canta xente morreu para que nós podamos disfrutar. Bueno, pero ibas a saber. Quero dicir, ibas a saber que hasta ahora, 2025, si non se comen babosas, nunca vi unha babosa nunha pota, é porque non vale. Mira, se se come o pepino de mar, que é como unha babosa gigante marítima, pois por que non comes as terrestres? Pois eu necesito saber por qué. A ver, igual Google me responde. San Valar tenía 19 años cando nunha festa os seus amigos desafiaron a tragarse unha babosa. Que asco, tío. En cuestión de días, o xove australiano desenvolveu unha rara enfermidade, un raro tipo de meninxitis, e caeu nun coma que durou máis dun ano. Despois de despertar, sigue paralizado de pescozo para baixo. Pero claro, comeu unha cruda, agora cociñada, tamén se provoca unha meningitis. Claro, é que eu necesito saber esa cosa. O culpable, segundo os médicos, era un nemátodo parásito chamado Angiostrongylus cantonensis, que se atopaba na babosa e que pode penetrar nun cerebro humano. Valar non é a única persona infectada nun desafío. Hai polo menos 3 casos coñecidos de nenos e xóvenes os que retaron comerse unha babosa ou un cosco. E máis, agora o parásito estáse extendendo a novas partes do mundo. Ves que os coscos tamén tenen o parásito? Entonces esta non é unha explicación plausible de por que non se comen as Que son os babosas. chinos. Que dice Cuora? Que son os chinos. Non, cala, non, é que despois, claro, non. Coa pandemia. Las babosas y caracoles son animales llenos de parásitos. Algunos podrían no causar problemas, pero otros, como el nematópodo parásito Angiostrangylus cantonensis, son peligrosos. Bueno, pues chico, pues eu aquí non encontro. Es fatal comer unha babosa. Hombre, se a traga sin cociñar, pues é como comerte un anisakis vivo. Non é bonito eso. Que? Que asco, que grima me está dando todo, Vamos cambiar de tema. Ui, mira que eu non son así super grimosa, pero hai días que... A ver, ¿por qué no se comen las babosas? Se ve, son moluscos. É que, a ver, por que non as podes comer? Ok. Bueno, cambiemos de tema porque isto está se poñendo moi babósico. Non lle fai gracia aquí ao señor. Bueno, entonces... ¿Cómo? Mira, por exemplo, l'escargot de Salle hai no aquí. L'escargot de Salle. Sí, porque a mí non me fai gracia
tú quieres ahora comer babosas o dos campos. Sí, cuando tú nunca probaches un erizo de mar. Porque non tuve a suerte, porque naide me invitou a comer erizos de mar, sabes? Eu estou esperando. Bueno, Pois a ver cando me levas. pues tamén ten o seu Ah, erizo de mar. non, pois os erizos de mar, pois que? Son No, como que... que ahora que non podes, está prohibido. Bueno, porque agora non é temporada. Pero o paté de erizos de mar ben que No, me no. sabe. no, E o paté de cabracho. É que A xa- mí esas cousas, a mí non a mí o paté de erizo, pero nunca comí un erizo cocido de... Non hai temporadas por erizos, que está prohibido, non podes. O cosco do que acabo de falar. Bueno, sí, Espera, a verán eu sempre esperanos sei de algo para cando cada me sei nota. isto. Escargot de bois, aussi appelé escargot de salle. Tío, pero o nombre científico... Ah, Cepaea nemoralis. Pois este sí que o hai por aquí. Eu teño visto nas hortas. Teño visto moitas cunchas. Parecidas. Porque o mundo dos coscos éche un pouco máis ata complicado co das plantas. E a mí pasoume, o ano pasado, pasoume unha cousa curiosísima. No, no. Ven Perdón, falar aquí. sí, sí. Perdón, por que os coscos é máis de plantas? No, no, de champiñones. Ai, bueno, si, os champiñóns, digo, as setas, os cogumelos. Tes que dicir seta, non champiñón, que aquí champiñón chamámoslle ao champiñón, pero non ao resto de champiñóns. O resto de champiñóns son cogumelos. Bueno. Vale. E o champiñón é o que ven en lata, o champiñón... No, no, en Francia champiñón. o champiñón que o que ven no diccionario, tú abres o diccionario, Todos os hongos son Tú champiñóns. buscas Tes o hongos nas champiñón e uñas, despois tes hongos nas uñas e son champiñóns. tamén. Claro. Sí, tamén teño bromas malas. No, eses chistes de champiñóns No. noutros sitios non se fan. No. No. Todos o pensamos ahora mismo, pero non o vamos decir en voz alta. Bueno, pois eso, é que ti dices sempre champiñón e claro, aquí a xente pensa outra cousa. Champiñón é seta, hongo. Volvendo ao tema, Sí. a diversidade dela. Sí, é verdade que o mundo dos fungos é outro mundo, o vegetal, o animal e o dos fungos. Bueno, total, que moi ben os caracoles. Que máis caracoles hai? Que está autant de... A hélice turca, ese é o noso pequerrecho, non? Isto tamén son deberes. Porque eu, a verdade, teño pendente enterarme de que caracoles temos por aquí. Helix lucorum. Helix lucorum. Ai, pero estes son tamén bastante grandes. Molusco gasterópodo pulmonado terrestre, da familia Helicidae, de gran tamaño, comestible. É comestible. Hai máis coscos comestibles que de... Bueno, de... Xa non Que hai máis coscos comestibles que champiñóns. que hongos, Que xa non se que pode. fungos. De verdade, vai a mescodanza de idiomas teño ahora mesmo. Boas noites, Cairiña Juniorugu. Que tal? Todo ben? Estamos por aquí comentando cousas de coscos e babosas. Bueno, sen máis, non? Pasamos páxina. A verdade, sabedes que me pasou o ano pasado? O ano pasado estaba eu aí. Buenas noches. Vale, non é galega. Ben tamén. Bueno, estaba eu o ano pasado
lendo aí nunha mesa que teñen debaixo da parra, que é unha cousa así como moi bucólica e moi idílica. E de repente sentín unha friaxe nun pé, pero isto era, ao mellor, ás 3 da tarde, facía un sol que flipas, un calor que flipas nese lado da casa, estábamos aí torrándonos, que debían estar os coscos tiñan que estar dormindo, estivando. E non é que sinto unha friaxe polo pé e miro e era un cosco pasándome por derriba do pé. Digo, pero ti pa onde vas, meu neno? Deume como entre cariño e asco ao mesmo tempo, porque me dá un asco. Que? Que? Que eu un día puxo o casco da moto. Sí, pero ven contalo aquí. No. Pois entonces, Conta tú. Que no casco da moto sí. tiña un cosco, porque eu posara aí o casco da moto aí nunha ladeira aí, bueno, aí polo suelo e meterseme un cosco no casco. O casco Tiñas un cosco no no casco da moto. sona ben, non? Sí. E casi te cascas na moto por culpa do cosco no casco. No. Ah. Pero despois cando iba na moto vía algo que iba baixando de arriba para baixo coa velocidade. O cosco nunca tanta velocidade viu na súa vida. Iba o cosco coas antenas para atrás. Sí. Pasoume unha vez ese cosco, bueno, meteuse aí a 20 kilómetros. Un lado para outro. Bueno, e aquí, pois pouco máis. Tampouco nada. Sí, no, claro. De coscos. Xa está, non vamos comentar máis revistas, ou vou buscar a carta de Soren Kierkegaard. Vamos rajar de Kierkegaard. Rajar de filósofos. Le Cresson, pero toi, tu sais pas ce que c'est le Cresson. Que ese quoi? Hay cosas interesantes. C'est quoi le Cresson? Que se cultiva dans les cressonnières. Porque ahora a temporada de esto. Estás no tema. É que non vexo Le Cresson. Lepidum sativum. Lepidum sativum. Que aquí non se leva o Cresson. E o Cresson, sabemos, en Francia, vai ser. Mas tuerzo, lepidio ou berro? Son berros. Pero, sí, son berros. Sí, son berros. Bueno, é da familia. Pero... Vale, pero é Lepidum sativum, será da familia do que queiras, é berro de jardín ou berro hortelano. Claro, non é o berro salvaxe. Que, por certo, eu teño escoitado que o berro salvaxe pode ter parásitos, non se pode comer en crudo. Pues este mismo, pero eso non é de jardín, é de ría. Ah, vale. Bueno, vale. É que vou falar de berros? Aquí non se come, non se sabe o que é. Igual van no cultivar para darlle ás vacas, porque... Como un calendario logo. Extractos de amor de Soren Kierkegaard, por Regina Olsen. A mí meteuseme isto na cabeza hoxe porque teño encetado temor e temblor. E claro, pareceume moi ben, parece que o señor era un pouco flipado. Por exemplo, nun libro escribiu. Queres falar da alcachofa? Non. Pero xa podemos facer programas especiales de cada unha das plantas. En plan, vamos falar da alcachofa, ou vamos falar de non sei que, ou vamos falar... Porque eu que sei de alcachofas.
Bueno, pois non atopo a carta, porque claro, non teño o libro que corresponde. Pero parece ser que unha vez escribiu: cásate e arrepentiraste. Non te cases e tamén te arrepentirás. Cáseste ou non te cases, arrepentiraste de todos os xeitos. Plantar as patacas. Non, como que vou falar de plantar patacas? Se non teño nin idea de plantar patacas. Pero é de temporada. Si, é de temporada, pero eu non teño nin idea de plantar patacas. Isto tú faite un programa de horticultor. Eu só quería falar de curiosidades que haxa por aí. Non vou falar de como se plantan patacas. Porque xa para empezar, os galegos e os portugueses cortamos as patacas por onde teñen ollos para aforrar semente. Os franceses van aí ao tolo. Van ao tolo e botan a pataca inteira. Se vedes brutos. Non, ollos ou non, porque vin eu portugueses que cortan as patacas sin ollos. Bueno, Pois pois igual. vaille explicar a teu... Os ollos nacen. Vaille preguntar a teu sogro se lle naceron. Aí xa me dou por... Xa non discuto. Non discuto con batalla con ele. Nada, nesas cousas non sei. A ver, espera. Agenda. Marzo. Mira, eso pode che interesar. Que non vou falar máis de plantas. Agenda. Abril. A xenda de abril de que ano, meu rei? Da igual, Do ano 2007. pero abril 1799 ou 1000, da igual. Si, eses se cansaron de facer X feira. Estou che dicindo que non, que te interesa esta agenda? Que xa a lin antes. Ano? Si, Acabo de sacar. pero xa lin a de 2017 antes. Estou che dicindo que non. Bueno, en fin, vai media hora de cerebro frito e de non sei canto e vou deixar o directo.